hacer la visita virtual, incluso aplicar. Exactamente. ¿Qué pasa? Que van... Santos, que mira, para son tener Emilia. un mogollón de movidas para que salga mucho mejor. Exterior e interior. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a intentar reconstruir la plaza de Berín como... Non son a tamaño real, pero máis bonito. despois o cartón grande. Eu digo unha cousa, eu nunca vin aquí estando como estaba. Por alcoholemia. Vas a echar a leira en Feces e atopas unha saca con 40.000 euros. Fas unhas horas en Sauditera e cobras 30.000. Volve 3 caixos para atrás, sabes, unhas icoñaras. Genial. Chegache unha carta da Facenda, paga 5.000 por cada establecemento.